Ducias de estudantes xunto co seu profesorado concentrouse ás portas do Instituto de Carril reclamando unha educación de calidade. Denuncian as deficiencias que padece o centro. A auga das cañerías sale marrón. Por exemplo, non temos agua potable na que beber, non temos fontes tampouco. O teito da aula de música, por exemplo, está caéndose, teñen un burato enorme. A conexión wifi vai un pouco mal, tamén un pouco da limpieza das humidades, das grietas. O teito pois se cae, ou non temos ascensor por se algunha vez non hai alguén que non pode subir as escaleiras. Son todas elas bellas reivindicacións. As familias din estar fartas de levar tanto tempo pedindo o mesmo sen que a Xunta atenda ningunha das súas demandas. Non hai que chegar a este nivel a pedilo a gritos, a ter que reclamalo, a ter que sacar os rapaces, a ter que sacar os pais, porque estas peticións todas levan facendo a dirección do centro fai moitos anos. E non fan caso. A dirección do centro mantivo varias reunións con Educación. A Xunta recoñece que hai melloras pendentes, pero polo de agora non se resolveu ningunha. Viñeron por aquí, o xefe territorial por aquí, e, bueno, dixo que sí que hai cousas que hai que arranxar, como é precisamente lo de o chan do pabillón, e o de auga, que sí, están facendo analíticas e tal, es decir, cousas se están facendo, pero claro, é urxente que se arranxe, non? No centro marcan como prioritario o arranxo do pabillón e o cambio das cañerías. Tamén lles parece vergoñento que a propia Xunta non cumpra a lei e non instalase aínda un ascensor, tal e como recolle a normativa. Non temos ascensor, que por lei é obligatorio. Pareceme ridículo, ridículo e vergonzoso que non se poña, que por lei teña que haber ascensor, non haya. Ademais, solicitan tamén melloras no transporte escolar, así como a dotación de novos servizos, como un salón de actos, máis aínda tendo en conta que neste centro impártese o bacharelato de artes.